O alcalde de Pontevedra manifestou hoxe o seu rexeitamento ao Real Decreto Lei de Remanentes acordado polo Ministerio de Facenda e a Federación Española de Municipios e Provincias. O fixo tras manter unha reunión telemática cos alcaldes de diferentes cidades españolas. Tras o encontro, Miguel Anxo Fernández Lores defendeu que o documento aprobado supón unha incautación de fondos municipais. Estivemos respetando esa lei Montoro que nos imposibilitou a facer investimentos e dar servicios aos cidadáns e acumulando cartos que ora de repente non os incauta o Estado, que durante todos estes anos aumentou dunha maneira exponencial a deuda ou as comunidades autónomas tamén, e resulta que os únicos que cumplimos esa cousa, resulta que agora cando temos un peto non podemos utilizalo nunha situación de emerxencia social e económica na que estamos. Por lo tanto, manifestamos ese posicionamento. Na reunión participaron os alcaldes de Bilbao, Cádiz, Granada, Lleida, Reus, Madrid, Murcia, Santa Cruz de Tenerife e Zaragoza. O primeiro asunto acordado neste encontro foi pedir un financiamento directo. Queremos unha financiación directa para polos efectos da COVID, para todos os concellos en igualdade de condicións. E que esa financiación teña que ver con respecto á autonomía municipal a hora de definir en que se gasta eses cartos, non? Porque cada concello somos maiores de idade e, polo tanto, sabemos o que temos que facer, non? Na reunión telemática, os alcaldes defenderon tamén a utilización dos remanentes independentemente e sen limitacións, así como tamén levantar a aplicación da regra do gasto, do déficit e do endebedamento, polo menos durante o exercicio do 2021, e definir o acceso dos concellos aos fondos europeos. Se fala de que hai 140.000 millóns de fondos europeos, pero non está claro canto deses fondos se destinan aos concellos, non? No caso do Concello de Pontevedra, os remanentes ascenden a case 20 millóns de euros. Na reunión desta mañá, os alcaldes acordaron solicitar unha reunión co Ministerio de Facenda para trasladarlle todas estas propostas.